Los que han accedido, pues, a firmar definitivamente este convenio, un convenio que creo que vamos a hacer con la mejor ciudad que tenemos en Galicia, como es A Coruña, y la más próxima, ¿eh? Y con el conjunto de taxistas que siempre han prestado una colaboración con el aeropuerto de Alvedro, el aeropuerto de A Coruña. Yo creo que es un buen acuerdo, sobre todo para, dentro del marco jurídico, pues tratar de poner orden al aeropuerto en el servicio de taxis. Deja en muy buen lugar a nuestros taxistas, que gran parte de la economía de su plan de vida pues depende de este aeropuerto, y también pues establece ese vínculo de comunicación entre lo que es una ciudad y un pueblo que tienen que colaborar, como es Culleredo y A Coruña. Agradecer igualmente a la Xunta de Galicia también pues esa predisposición para firmar este convenio, a Inés también esa predisposición para que los taxistas de A Coruña pues puedan estar aquí, y sobre todo a las tres asociaciones, la de Culleredo y las dos de A Coruña, que han llegado a ese acuerdo para también hacer posible este inicio, que esperamos que sea una de las principales soluciones al transporte de viajeros de la terminal del aeropuerto hacia la ciudad y hacia otros puntos de Galicia. A efectos prácticos, lémbrenos como se executa este acordo. Pois a efectos prácticos, son 35 licencias as que van a operar en primeira liña, 30 de Culleredo e 5 da Coruña, pero despois vai haber unha bolsa de taxistas da Coruña de 30 taxistas mínimo para reforzar o que é o servizo do aeroporto. E sempre ten que haber taxi aquí, a xente non ten que andar facendo espera nin nada, eso ten que quedar claro. Ten que haber taxi, lóxicamente con este reforzo pensamos que sí, que podemos conseguir xa, non ao mellor o pleno, pero sí un mellor servicio. E sobre todo, do que se trata, máis ordenado e con un orden xurídico que hasta este momento estaban entreditos. Pon un avance, non suficiente, pero dende logo un avance para a mellor convivencia entre os taxis da Coruña e os de Culleredo e, sobre todo, o principal, darlle un bo servizo aos cidadáns, cidadáns que non entenden de límites administrativos nin municipais, sino que o que precisan é un bo transporte para toda a área metropolitana, unha área de máis de 400.000 persoas, máis todos os visitantes, turistas e xente que ven aquí por negocios, e que a partir do 16 de marzo terán un servizo de taxi común entre os taxis de Culleredo e os taxis de Coruña, que, como explicaba o alcalde, pois haberá 5 na cola e 30 nunha bolsa de agarda. Creo que o principal tamén para os taxistas da Coruña é acadar seguridade xurídica con este convenio, toda vez que se daban situacións de conflicto e mesmo de sanción para os taxistas da Coruña que, evidentemente, pois a partir da entrada en vigor deste convenio xa se solventan. Así que, agradecida tamén a boa predisposición tanto da Xunta de Galicia como do Concello de Culleredo de poder sentarnos a falar, por suposto, aos taxistas, tanto os de Culleredo como os da Coruña. As centrais de taxi están hoxe aquí representadas tamén nesta sinatura e agardamos dar un mellor servizo a partir do día 16, grazas a este convenio, e seguir traballando e avanzando na mellora das comunicacións en toda a área metropolitana, porque é o que demandan os cidadáns.